non se nace muller, chégase a selo. J'avoue, j'en ai bavé pas vous, mon amour. Avant d'avoir eu vent de vous, mon amour. Ne vous déplaise. Ola, moi boas, sexan benvidos a este programa onde imos escoitar de maneira histórica, por primeira vez na historia da televisión, unha conversa entre Jean-Paul Sartre, filósofo, escritor, crítico literario e figura destacadísima do existencialismo, do marxismo e vital, por suposto, na filosofía francesa do século XX. E tamén parella da outra participante da conversa, Simone de Beauvoir, unha figura moi importante tamén na filosofía francesa do século XX, como dicíamos, filósofa, escritora, que marca o seu traballo no existencialismo e que ademais foi gañadora do Premio Goncourt en 1954 e que este mesmo ano, en 1975, gañou o Jerusalem Prize. O máis importante do traballo de Beauvoir é que se considera a nai do feminismo tras escribir en 1949 O Segundo Sexo, considerado a Biblia deste movimento e de ser, ademais, unha personaxe fundamental na legalización do aborto en Francia. Hoxe, neste programa, nesta conversa, imos escoitar palabras que serán escoitadas nos colexios dentro de moitos anos, que marcarán a historia e, por suposto, marcarán a educación. Por iso, comezamos con esta entrevista no Café de Flers, onde damos a palabra a Sartre. Se tivésemos que facer un resumo da túa obra O Segundo Sexo, eu penso que todo podería definirse a túa frase célebre: muller non se nace, chegas a selo. Sí, esa é a fórmula que resume a totalidade das miñas teses. O que significa é moi simple. Quere dicir que ser muller non é un feito natural, é o resultado dunha historia. Non existe ningún instinto biolóxico nin psicolóxico que defina a muller como tal. É a historia que a construe. Primeiro, a historia dunha civilización que determina a súa situación actual. E, por outra banda, para cada muller particular é a historia da súa vida, da súa infancia, a que a determina como muller, a que crea nela algo que non é dado dende o nacemento, o eterno feminino ou feminidade. E vostede non considera que as diferencias biolóxicas e fisiolóxicas, as cales son evidentes, non xogan un papel fundamental no comportamento final do individuo? Sí, certamente poden xogar un papel, pero a importancia que se lles dá vendo o contexto social no que se sitúan. É moi importante que unha muller poida estar embarazada ou ter fillos, cousa que o home non pode. Constitúe unha gran diferenza entre os dous, pero non é esta a que fundamenta as diferenzas de estatus, a explotación, a opresión a que está sometida a muller. É, en certa medida, un pretexto a partir do cal se construe a condición femenina, pero non é o que a determina. E mentres que escribía as súas memorias, refírese que mentres que escribía O Segundo Sexo, deuse conta con 40 anos da mala situación da muller. E como é posible que, ata que chegase a idade de 40 anos, non fose quen de albiscar esa situación das mulleres? Pois porque vivín a miña propia condición, a de intelectual que tiña a sorte de exercer unha profesión onde non había competición cos homes, xa que o ensino está aberto a ambos. Tivera compañeiros na Sorbona ou noutros lugares que no plano intelectual dominaban perfectamente a idea de igualdade. Eu non sentira iso. Como tampouco nunca quixen casarme nin ter fillos, non tive unha vida doméstica que é o máis opresor para as mulleres. Escapara da servidume que implica a condición femenina. E máis tarde, cando empecé a reflexionar e empecé a mirar ao meu arredor, vin a verdade e descubrina en gran parte ao escribir O Segundo Sexo. E non será tamén unha razón puramente económica? A todo agora, o mellor que lle podía pasar a unha muller era ser guapa e bela e conseguir unha boa situación financiera mediante o matrimonio. Sí, por suposto, é unha condición económica. Nas profesións superiores, os homes esforzáronse por persuadir as mulleres de que non debían sufrir económicamente, de que tiñan que apoiarse nun marido e ocuparse do traballo doméstico. Unha das claves da condición imposta da muller é este traballo que lles extorsiona. Un traballo non asalariado, un traballo non pago que lle permite soamente ser mantida máis ou menos miserablemente polo seu marido. O valor achegado por este traballo non é recoñecido. Non me acordo moi ben das cifras,
pero no ano 1955 fixemos unha estadística que mostraba que por cada 45.000 traballos remunerados en Francia, nun ano había preto de 46.000 traballos domésticos non retribuídos. Se as mulleres fixesen unha revolución no ámbito do traballo doméstico, se o rexeitasen, se obrigasen a home para facelo con elas, se deixase de ser un traballo clandestino ao que están, por así dicilo, condenadas, xa que pasarse toda a súa vida nun traballo nada productivo é unha condena, se fixésemos todo isto, a sociedade transformaríase. Entón, se non entendo mal, no caso de que houvese unha revolución, a situación da muller cambiaría automáticamente, non? Sí, teño que dicir que no ano 1949, cando escribín este libro, dubidaba pouco diso. Cría que había que militar pola revolución. Eu son completamente de esquerdas e busco o derrocamento do sistema e a caída do capitalismo. Pensaba que só facía falta iso para que a situación da muller fose igual que a do home. Despois deime conta de que me equivocaba. Nin na URSS, nin en Checoslovaquia, nin en ningún país socialista, nin nos partidos comunistas, nin nos sindicatos, nin sequera nos movimentos de vanguarda, o destino da muller é o mesmo que o do home. Isto é o que me convenceu para converterme en feminista e de maneira bastante militante. Comprendín que existe unha loita puramente feminista e a pelexa contra os valores patriarcais que non debemos confundir cos capitalistas. Para min, as dúas loitas han de ir xuntas. Parece imposible que o destino da muller cambie profundamente se o destino da sociedade non cambia profundamente en canto á loita de clases. Pero tamén parece ilusorio pensar que a loita de clases serva por completo. Ten que existir unha loita especificamente para a muller. Tras esta entrevista histórica, como dicíamos, estas palabras dos que estamos seguros que marcarán o futuro, comezamos unha roda de prensa con eses xornalistas que levan xa un rato esperando para facer estas cuestións. Comenzamos con Javier Mida, del País Adiante. Nalgúns dos seus recordos vostede evocou a reacción dos machos de esquerda, violentamente antifeministas. Vostede, que viviu na esquerda durante toda a vida e que coñece ben as familias ideolóxicas desta, como explica que a esquerda non sexa máis feminista que o resto da poboación? Pois porque a esquerda tamén está dominada polos homes e estes non teñen xamais ningún interese en pisar os seus privilexos. Os privilexiados sempre queren manter os seus privilexos, é algo natural. E os homes son uns privilexiados tanto no Partido Comunista como no Partido Socialista como en calquera outro partido. E, por tanto, actúan como tales e non como persoas de esquerdas. Turno de palabra para Laura Omil, do Diario de Pontevedra. Sí, grazas, Alfredo. Eu quería preguntarlle se vostede non atopa nesas conversacións que ten a homes que sí que son accesibles, que sí que son capaces de asimilar esa desigualdade de xénero da que falábamos, non? Como fixeron, por exemplo, coa descolonización, non? Sí, asimílano en parte, pero é moi raro que un home poida comprender realmente o vivido, a experiencia do vivido dunha muller, porque precisamente non o viviron. Tomo como exemplo pequenas cousas. A rúa pertence a todo o mundo, pero en realidade unha muller nova, guapa ou fea, iso non importa, pode moi dificilmente, pasadas as 8 ou as 9 da tarde, pasearse soa deambulando pola rúa. Mesmo durante o día, causalle un problema, porque a seguirán, interpelarana de tal maneira que a miúdo preferirá volver a casa. Pois ben, cando se lle conta isto aos homes, sorrín sen sorprenderse. Eu nunca fixen iso, nunca seguín a unha muller, non son un boitre, non todos os homes son boitres. En fin, non se dan conta para nada da coacción que pode ser para unha muller o sentirse todo o tempo máis ou menos en perigo. E representando a La Voz de Galicia, pregunta agora Sofía Fernández, adiante. Segundo vostede, para as mulleres o esencial é ter esa independencia que dá o traballo e o feito de gañarse a vida, non? Sí. Para min o esencial, sexan as que sexan as dificultades, é ter independencia económica. Sei que se lles fai pagar moi caro debido a que se lles impón ao mesmo tempo o cuidado da intimidade. Pero é a primeira condición para ter tamén unha independencia interior, moral e mental, porque sen esta están obrigadas a ter as ideas dos seus maridos,
a someterse aos caprichos e desexos dos seus maridos, etc. Están obrigadas a permanecer coas súas parellas, mesmo cando xa non sente nada por eles, e o cal é unha situación que non é máis digna de loxo que a propia prostitución. Unha muller que queda co seu marido únicamente polo diñeiro, porque ela non ten os medios para buscarse a vida por ela mesma, é unha muller que abdicou do seu valor e a súa dignidade como ser humano. E dende Radio Nacional de España pregunta Carolina Senra. Boas tardes. Hai unha palabra que se escoita a miúdo no vocabulario do feminismo que non se explicou aínda ben, o sexismo. Pode explicarnos que significa? Pois é unha palabra que forxamos por analoxía co racismo. O racismo é a doutrina que xustifica que se produzan discriminacións entre os seres humanos polas súas razas. Pois o sexismo é a actitude que pretende establecer discriminacións entre os seres humanos polos seus sexos. Empezamos a falar de sexismo para os insultos que os homes profiren contra as mulleres. Existe unha lei que creo que data do ano 1945 que proíbe chamar a un home porco xudeu ou porco mouro, e se insultamos a un árabe ou a un xudeu desta maneira podemos ir ante os tribunais. Pero se lle di a unha muller puta como todas as mulleres ou histérica como todas as mulleres, non hai recursos. Moitas grazas. Belén Sánchez, de La Opinión. Pero esa conciencia está limitada ás mulleres de esquerda, é dicir, ás mulleres que son partidarias da reestructuración da sociedade. Bueno, claro, xa que as outras son conservadoras, o que significa que queren conservar o que foi ou o que é. Mulleres de dereita non queren revolución. Elas son nais, son esposas, son devotas dos seus homes, e cando son axitadoras, o que elas queren é un pedazo maior do sopapo. Elas queren soldos máis altos, elixir mulleres nos parlamentos ou ver unha muller ser presidenta. Fundamentalmente, creen na desigualdade, coa diferencia de que queren estar na cima e non debaixo. Pero acomódanse ben ao sistema ou con pequenos cambios para acomodar mellor as súas reivindicacións. O capitalismo, certamente, pode darse o luxo de permitir ás mulleres servir ao exército ou entrar na policía. É moi intelixente o suficiente para deixar máis mulleres participar no goberno. O pseudosocialismo pode permitir que unha muller chegue a ser secretaria xeral do seu partido, por exemplo. Isto é unha pequena reforma social, como o seguro social ou as vacacións pagadas. A institucionalización das vacacións pagadas cambiou a desigualdade do capitalismo? Ou o dereito das mulleres de traballar en fábricas con salarios iguais ao dos homes cambiou os valores masculinos da sociedade checa? A resposta é non. Pero cambiar todo o sistema de valor de calquera sociedade ou destruir o concepto de maternidade, iso é revolucionario. Unha feminista, autodenominada ou non de esquerda, é de esquerda por definición. Ela está a loitar por unha igualdade plena, polo dereito de ser importante ou tan relevante como calquera home. E por iso, incorporada na súa revolta pola igualdade de xéneros, está a reivindicación pola igualdade de clases. Turno de palabra agora para Navia Castro, de Televisión Española. Vostede escribiu que tivo unha boa vida e que non se arrepiente de nada. Sabía vostede que moitas parellas toman a súa relación con Sartre como modelo, especialmente no sentido en que non teñen ciúme un do outro e que tiveron unha relación aberta e que durou máis de 40 anos? É ridículo que nos usen de modelo. As persoas teñen que atopar o seu propio estilo e a súa propia estrutura. Sartre e máis eu tivemos moita sorte, pero a nosa educación tamén fora moi singular e excepcional. Coñecémonos cando éramos moi novos, el tiña 23 anos e eu 20, e aínda non rematáramos a universidade a pesar de que xa estábamos moldeados para ser intelectuais con motivacións semellantes. Para nós, a literatura substituíra a religión. A medida que a nosa relación se consolidaba, convencinme de que eu era insustituible na súa vida e el na miña. Estábamos totalmente seguros de que a nosa relación tamén era moi sólida, novamente predestinada, a pesar de que na época non nos tomábamos en serio esa palabra. Cando se confía tanto é fácil non sentir ciúmes, pero claro que se eu pensase que outra muller podía chegar a ocupar o mesmo lugar que eu na vida de Sartre, si tería ciúmes.
E finalmente imos con Antonio Poceiro, que pregunta representando a La Vanguardia. Vostede é optimista? Pensa que os cambios polo que está a loitar realizaránse? A verdade non sei. De calquera forma, non durante a miña vida. Tal vez en 4 xeracións. Non sei respecto á revolución, pero os cambios polos cales as mulleres están a loitar, eses sí teño certeza de que a longo prazo as mulleres vencerán. Palabras que, como dicíamos, marcarán o futuro de Simone de Beauvoir, de Jean-Paul Sartre. Moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Grazas tamén a estes xornalistas que participaron nesta rolda de prensa. Rematamos, concluímos xa este programa especial. Agardamos que lles gustará. Vémonos pronto. Ningún destino xa trazado conduce a un outro lugar. Non hai mecas, alternativas, espontáneas, diferentes. Ningures é o único lugar onde nacer muller. Mais, ningún mapa deixou de existir cando a travesía concluiu. Ningunha partitura desapareceu ao rematar a canción. Ningún silencio borrou inxurias antes pronunciadas. Ningún lector coñece, sequera, a metáfora final. Ningunha poeta sobrevive a que cale o derradeiro verso. Mentres a mordedura das túas pegadas, escama, monótona, a cortiza glacial, o presente baila ecosistemas ceibes, con música do fondo acuático. Mentres a túa linguaxe viperina intenta definir a miña esbaradía cute, un tombo de seres diversos danzan, sen corpo dentro de min. Mentres procuras os polos, un planeta enteiro acontece aquí. Non coa inercia do status quo, que tropeza, cego, no lodo da propia dipose e sementa cemiterios ao varar. Non asfixiando, expectantes ante o museo do seu onanismo impasible. Non cando agardamos quenda para perecer no limiar. Non sen negalo todo, a contracorrente. Non as amarras dos vosos faros. Nosas son as danzas dos curtocircuitos. Non precisamos salvavidas, sabemos como naufragar. Non queremos portos que nós non conquistamos. Pretendemos perdervos para nos atopar. Só a cara oculta do que pensas conforma o teu verdadeiro rostro. Só zoa o eco na furna da túa voz, fantasma da palabra. Son este ronsel de paxaros que o teu paso deixou nos agarimas. Soa a túa sombra recoñéceche. Só aquilo que non se percibe de ti define quen és.